Representantes da AMPA do Colexio Irmáns Villar, así como representantes políticos da cidade, concentráronse este xoves ante a Xefatura Territorial de Educación en Ourense para reclamar unha solución aos 11 alumnos do colexio que agora mesmo quedarían sen praza no IES Otero Pedrallo, o centro educativo de secundaria ao que está adscrito o Irmáns Villar. Carlos Regueira, portavoz das Nais e Pais, sinalou que tras a reunión coas autoridades competentes no ámbito educativo non conseguiron ningunha solución práctica. De cara ao vindeiro curso escolar 2024-2025, hai unha insuficiencia de prazas ofertadas no IES Otero Pedrallo para primeiro da ESO, con relación á demanda dos seus 300 adscritos, CEIPA Inmaculada, CEI Plurilingüe Amadeo Barroso e CEI Plurilingüe Irmáns Villar. Dita oferta é de 84 prazas para 97 solicitudes presentadas. Polo tanto, quedan fora 13 persoas dos centros adscritos. 11 delas pertencen ao CEI Plurilingüe Irmáns Villar. Tras manter 3 reunións coa Xefatura Territorial e o seu equipo, Inspección e Admisión, e tamén coa delegada da Xunta en funcións, non conseguimos que nos presentara ningunha solución práctica. Só nos propuxeron agardar e confiar e que non todas as reservas formalizaran a solicitude de admisión no IES Otero Pedrallo, feito que ora vemos non aconteceu. A partir de agora continuarán cas mobilizacións diante do seu centro e tamén ante a Xefatura de Educación ata poñerlle fin a este problema.